Non nos vale esperar. Hai que moverse. Non nos vale esperar. Os traballadores de Ence non están dispostos a agardar ata setembro para que se convoque a mesa de diálogo coa ministra para a transición ecolóxica sobre o futuro da pasteira. Esta foi a data que a subdelegada do Goberno en Pontevedra lle expuxo sobre a mesa no encontro que mantiveron esta mañá. Nos insistimos en que queremos unha convocatoria inmediata desa mesa de diálogo porque vemos que a decisión judicial nos deixa nos plazos moi cortos e o que queremos é unha garantía de futuro e continuidade para os nosos postos de traballo. Nos consideramos que non podemos seguir agardando máis tempo. Isto ten que iniciarse, tal un percorrido xa. Máis dunha hora estiveron reunidos os representantes do Comité da Fábrica con Maica Larriba, pero a falta dunha resposta que atendera as demandas dos traballadores, ao remate do encontro comezaba unha manifestación improvisada. Ao redor dun cento de persoas participaron na movilización. Percorreron as rúas Alameda e San Roque tirando colectores de lixo ao seu paso para bloquear o tráfico. Xa na rotonda entre as avenidas das Corvaceiras e a de Marín fixeron unha sentada. O que queira a xente está cabreada, como estamos todos, está moi intranquila e non nos vale dar largas nin esperar a dentro dun mes ou dentro dun ano a ver que pasa. Queremos compromisos xa. A comitiva continuou o seu percorrido cara á sede da Xunta de Galicia. Durante o traxecto seguiron tirando colectores para bloquear a circulación dos coches e facendo sentadas nas rotondas que se foron atopando. Xa no edificio da Avenida María Victoria Moreno foron recibidos pola xefa do gabinete da Consellería de Industria da Delegación Territorial, que lles trasladou o compromiso de pechar un encontro co responsable da área, Francisco Conde. Parece que todo o mundo está de vacacións, que o mundo está de vacacións. Non temos vacacións. Para o noso tempo é fundamental. Queremos que as administracións se impliquen, que sea unha implicación real, porque non nos vale un peche. Agora mesmo é o que temos encima da mesa. Os manifestantes estiveron escoltados por efectivos antidisturbios da Policía Nacional, aínda que por momentos se viviron episodios de tensión, non chegaron a máis.